compañeros Jorge e Rubén os van a presentar o que fixemos en Loba e todas as dinámicas. Un forte aplauso. Hoxe vamos a explicaros o que é Lobo. O proxecto Lobo. Hoxe a miña compañeira Vera non poido venir, así que os vamos a mostrar un vídeo dela. Lobo son muchos vídeos con 1, 2 y 3. El equipo das 1. O proxecto Lobo é a ópera como vehículo de aprendizaxe. Primeiro, creamos unha compañía dende 0 en quinto e rematamos en sexto de primaria. Primeiro fixemos retos e dinámicas para aprender a traballar en equipo e logo traballamos por profesións para representar a nosa ópera no campo da cultura. Entre todos decidimos o que era unha compañía para cada un de nós. Logo fixemos os retos e dinámicas. Por exemplo, aquí temos a dinámica do globo, que consiste en darlle unha vez cada un e cando lle damos ten que sentarse ata que todos estén sentados. Ou, por exemplo, a dinámica da alfombra, que consiste en darlle a volta á alfombra, pero ninguén pode tocar o chan. Aquí temos máis dinámicas como a dinámica das cadeiras, que consiste en que hai varias cadeiras e, entre todos, temos que conseguir que o que camina non se sente en ninguna silla. Esta é a dinámica de confianza. Consiste en tirarse para atrás coa confianza de que non se toca. Esta é o obrido de miradas, que consiste en mirar a alguén e cambiar o lugar con ele. Esta é a dinámica da árbore, que consiste en facer unha árbore, pero ninguén pode ver. Estas son as reflexións que facemos ao terminar o día de Loba e, despois de reflexionar, compartimos as nosas reflexións. Aquí estamos nos dúas reflexionando o que creemos que foi o día de hoy. Aquí nos sentamos nun círculo e empezamos a compartir as nosas reflexións. Aquí foi cando buscamos un nome para a nosa compañía. Puximos nun papel que temos ali atrás os nomes que queríamos que se llamara a nosa compañía de ópera. Al final quedou así, en dous estructuras. Unha é en pi e outra é exames. O pi é un número infinito que nunca acaba. Exames foi unha das cosas que tivemos en tercero e nos recorda momentos bonitos desa clase. Este examen. Se juntamos pi e exames, quedan exames. Recordos bonitos infinitos. Aquí buscamos o logo para a nosa compañía.
principais foron estas, coa cara de exame de medio, aquí son unhas propostas diferentes. E ao final quedou algo así, o vello así. O tema de tese. O tema de tese é o tema da nosa compañía de ópera. Estas son as preguntas que fixemos, por exemplo, que che preocupa, ou que che amedo, que che pon triste, etc. Aquí temos os obxectos especiais para nós, que significa algo que nos trae algo especial. Gustoche o calendario? Moito, Vera. Aquí coñecemos as profesións que temos cada un. En realidade, as profesións as temos que estudar para conocerlas ben. Este foi uns dos folletos para estudar esa profesión que aparece aí, teoría de caracterización. As áreas de caracterización é comprender o vestuario, o maquillaje, o peinado, os primeiros pasos, comprender. Sí. No, sí, no. Traballar o texto, diseñar o vestuario, conseguir o material do vestuario e o papel. Esta é a solicitud de traballo que nos fixeron para saber por que queremos estudar, traballar esa profesión. Aquí é o reparto das profesións. Como escritor ou escritora da nosa que será Ainhoa López. O escenógrafo ou escenógrafo da nosa... Bueno, este é outro vídeo da nosa compañeira Vera que non El director, el regidor, las intérpretes, bueno, outro vídeo da miña compañeira Vera. la escritora, el músico, la caracterización, los documentalistas, las relaciones públicas, los escenógrafos, técnico de iluminación, el técnico de sonido. Aquí está o esquema do reparto das profesións. Logo creamos os personaxes da nosa ópera. Bueno, outro vídeo. Alba,
Bianca. Ponte. Emma. Aquí pois eliximos os adxetivos, os positivos, os neutros, os negativos de cada personaxe. Bueno, aquí foron algunhas propostas que ao final non quedaron así. Quedou así. Este é unha posible escena da nosa representación. Logo eliximos o título da nosa ópera, que ao final quedou Entre amizades e pantallas. Logo fixemos as camisetas, como estas. O proceso das camisetas foi imprimir os logos e recortalos. Logo os planchamos e os quitamos con cuidado. Logo foi cando empezamos a vender as chapas. Bueno, esta é a miña compañera Vera, esa é a máquina de facer as chapas. Bueno, este é o cartel da venta das chapas. Despois temos por profesións. O director planifica os traballos dos demais, xestiona os cargos e resolve os conflictos entre os demais profesións. O músico, que era Martín, crea a música, fai as partituras das cancións, ensai e toca e actúa na representación final. No paso a cumplir. O regidor, que son eu, coordino aos técnicos, guío os intérpretes nas entradas e saídas, guío a comunicación entre os demais equipos, son a persoa con maior peso o día da representación. A escritora, que é Ainhoa López, crea as historias da ópera, escribe os diálogos e as letras das cancións e escribe o libreto das intérpretes. As intérpretes son as que estudian o libreto para o día da ópera, ensaian e actúan e cantan o día da representación. A comunicación que marca deseña, maquillaxe, perruquería e o vestiario. Encárgase de peitear, maquillar e vestir as intérpretes o día da representación. Os escenógrafos pensan no decorado, despois crean o decorado e colocan a moda o decorado o día da representación. O técnico de iluminación, son Diego, que está aí, pensa a iluminación, crea un plano de luces, manexa a iluminación o día da representación e coloca os micrófonos e manexa o son o día da ópera. Os documentaristas de relacións públicas, que son Vera Ferranzulli, Xun Orda e Jorge, crean os cartéis e dan a información sobre a ópera, mandándolle mensaxes ao Pazo. Moitas grazas por vir e esperámonos vos no Pazo da Cultura o 21 de maio. ¿Podemos preguntar? Sí, claro. ¿Qué más por gusto de hacer broma? O tema das dinámicas e traballar en equipo.
Sin medo, Estás nervioso? Que os ha enseñado logo? E A profesora Lidia. A profesora Lidia. No, que vos ha enseñado a vosotros? Traballar en Terco Vales aquí atrás, pero tamén. Es para todos. Tedes medo hoxe e vamos Alguna pregunta máis? Que foi o máis complicado? Que situación dixeste de sui? O logo facelo logo e ponerse de acordo. Poñerse de acordo. Sí, porque tiñades moitas propostas e non había un consenso ou porque non saía nada? Non hubo consenso. E aquí como resolvíades os conflictos cando ian aparecendo? Igual é que non tuveches ningún conflito, pero... A ver, non sei, ao primeiro día houve moitos conflictos, pero no segundo xa nos pasou como era un día non, un día sí, un día non, un día sí. Pero enfadábades, vos falábades, pedíamos, reflexionades, que facíades para salir do conflicto? Depende. Depende do caso. Credes que merece a pena todo o traballo que fixeches ata chegar a... Sí. Gustou moito. Sentir esa experiencia. Sí. E as familias, que vos dixeron as familias desto de logo? A fallada ou que estaba ben? É que agora van a darse conta do que é, pero seguramente cando lo estaba desfacendo, pois tamén tiñan dudas de que era eso que estaba desfacendo, non? Tiña tendrías que convencer de que valía a pena, non? Vale. Chicos, ¿y cómo crees que os va a salir el coro? Esperamos que ben, como, sí, hemos ensaiado moito e nos vemos capaces. Aunque tengamos un pouco de nervios, se nos centramos aos xoves, podemos moi ben. Moi ben.